desapareceu. Desapareceu o luns. Efectivamente, como comentábamos, descoñécese o paradoiro do primeiro día da semana. Os organismos internacionais están reunidos neste momento na procura por este grave problema. Entra o detective 1 e 2, revisan todo o cuarto ata que reparan en vecino. Sabe vostede que día é hoxe? Sí, Ajá, así que di que coñece o desaparecido. Que relación ten co susodito? Que motivo está para facelo desaparecer? Oiga o susodito? Fale! Pero, quen é o susodito ese? Nega a evidencia. Non quererá dicir que ignora a desaparición do luns? Non, iso sí sabía. Empezamos a entendernos. entra Carola, amiga do vecino, que se sorprende ao ver os extraños. Somos detectives, non? Case nada, pero se en mal momento volvo despois. Non, vostede é xusto a persoa que precisabamos. Coñezo o imperfecto. Ao imperfecto, sei os verdes todos. Menos pasa, señorita. Ao seu amigo gustalle os luns. Ui, que va! Non se lle gusta nadiña. Ajá! Desde o domingo non fai máis que pensar no luns. E con cara de fastidio. Carola, calma! Sae a reporteira do televisor cun micrófono. Seguimos informando do acontecemento a desaparición do luns. Neste instante, a policía está interrogando a un posible sospeitoso que ten sobrados motivos para facer desaparecer este día. É reporteira, moi interesada en todo o que está pasando. Ai, se vostedes queren, eu podo contarles algunhas cousiñas deste rapaz. Coñezo o sospeitoso. Luisinho, desde que usaba coellos, por certo, o que tardou en aprender a facer pis. Que motivos cree que pode ter para perpetrar esta acción? Perpetrar, non sei, pero non lle gusta o luns. Vai de mal humor e morto de sono ao colexio, e pegando patadas a todo que encontra. Entón, non lle gusta ir a colexio os luns? A mí non me gusta rexugar, pero a mí non é que me guste. Rexugar? Eu diría que non, seguro que foi el. Que ten que dicir a isto? É unha rexubeira, a máis rexubeira do lugar. Acabou de ir a testemunho da fronteira. Isto está se poniendo grave. Dentro do público levántase o médico, con bata, fonendo e maletín. Si a cousa se pon mala, debese trates cun médico e ao seu servizo o doutor Matasans. Recoñece que non lle gusta o luns, non si? Lle aconsello que diga a verdade. Pois a ninguén lle gusta o luns. Gustamos o luns? Va, que non. Ben, os mellores tampouco lle gusta. Iso é verdade. Meu pai sempre di: mañá xe luns e teño que ir á oficina. Daquela recoñece que se puidera faría desaparecer o susodito luns. Confese. Sí, faría desaparecer o susodito imperfecto. Porque o fixeches só. Total o que pasaba, e despois xa viño o martes e o mércores. É moi bo chorar. Eu tamén choro a veces. Nestes momentos acaba de finalizar a investigación policial. O caso está listo para a sentenza. Sí, entendido. Acaban de informarnos de que apareceu o luns. Foi localizado nunha casca bornesa na estrada de Coruña al Fister, cruzando Coristán. Ui, igualiña ca miña nai. Que cabreo, quero dicir, imos que eu pillo os verdes pola tarde. Seguro que se liou no Carrefour. Señores, o noso tempo é outro. E agora que xa temos resolto este caso, nos están agardando no Colexio de Rus para investigar a misteriosa desaparición do profesor de quinto, Luisinho, tan cara de culpable.